Saudos, como están? A Concelleira de Urbanismo, María Pardo, ten sen pagar ata tres recibos do imposto de circulación e para saldar a súa debeda non está a cobrar as dietas que lle corresponderían do Concello. Denunciou noxo PSOE que quere saber cal é a postura do alcalde ao respecto. A través do gabinete de prensa do goberno local, Pardo indicou que este é un tema persoal e asegurou que a fórmula elixida para abonar os seus impostos é do máis habitual. A concelleira de Urbanismo, María Pardo, ten sen pagar tres recibos do imposto de circulación, un de 2011 e dous deste ano. Denunciou no hoxe o PSOE despois de coñecer tres decretos polos que o Concello non lle abonou a Edil varias facturas de dietas para así ir compensando a súa débeda cas arcas municipais. A concelleira socialista Marta Álvarez Santullano entende que esta é unha conducta reprobable, pouco ética e mesmo motivo de dimisión, tendo en conta que María Pardo ten dedicación exclusiva. Parecenos unha conduta, en todo caso, reprobable e creemos que, ademais, é a nosa obliga como concelleiros desta cidade de Santiago e como representantes dos cidadáns de poñelo en coñecemento dos mesmos. Hai que ter en conta que, nun momento de crise económica como a que estamos a pasar, na que moitos cidadáns teñen dificultades e están facendo verdadeiros esforzos para afrontar pois as súas obligacións como cidadáns e o seu pago dos impostos municipais, pois parece difícil de concebir cunha concelleira do Grupo de Goberno, unha gobernante, pois, por certo, con un salario de dedicación exclusiva, pois non abone as súas débedas. O PSOE presentou por rexistro unha pregunta para coñecer se o alcalde era consciente desta situación, se a considera ética e se a concelleira xa saldou as súas débedas cas arcas municipais. María Pardo, que non quixo facer declaracións por considerar que o asunto forma parte da súa vida privada, só confirmou que xa ten pagadas todas as súas obrigas. Dende o Concello aclaran que o procedimento seguido pola concelleira para pagar o imposto de circulación, coñecido como fórmula de compensación de débeda, é do máis habitual. E hoxe arrancaron os actos organizados polo Concello para conmemorar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. A primeira actividade tivo lugar na Praza do Obradoiro, onde centos de escolares demostraron ter ben claro que non lles gusta a violencia machista. Chegaron á Praza do Obradoiro alborotando e rindo, pero non dubidaron en poñerse serios á hora de gardar un minuto de silencio en memoria das mulleres vítimas da violencia machista. Centos de nenos composteláns participaron hoxe no primeiro dos actos organizados polo Concello con motivo da celebración o vindeiro domingo do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Acompañados polos seus profesores, os cativos colgaron nun tendal xigante as siluetas que eles mesmos fixeron nas aulas cas palabras a defender e a desterrar nas relacións entre mulleres e homes. Os rapaces e rapazas fixeron estas siluetas nas que na parte branca puseron palabras en positivo, como amor, cariño, amizade, e na parte negra puseron palabras en negativo, bueno, imposición, non sei que puseses, violencia, é dicir, todo o que eles queren desbotar, e creo que é moi importante porque para eles é moi plástico, moi gráfico, é moi pedagóxico. O máis importante é actuar, insisto, neste ámbito, no ámbito da prevención e dende a educación. Foron os propios nenos os que elixiron a mensaxe da súa silueta. Na parte branca, amor, paz, respeto. Na negra, violencia ou morte. Na parte branca, felicidade. E na parte negra, violencia. Pola parte boa, puxen que paz, para que haya paz no mundo. E pola de atrás, puxen que non haya peleas. Puxen por adiante que hai... hai que ter diversión e por detrás que non se pode chillar. Na parte de adiante, amar, e na parte de atrás, pegar. E a mensaxe callou. Os nenos demostraron que non lles gusta o machismo e que teñen moi claro como deben ser as relacións entre mulleres e homes. Eu creo que é unha tontería que moitos homes créanse superiores ás mulleres porque todos somos persoas e temos os mesmos dereitos. Creo que non pode ser que moitos homes maltraten as mulleres. Porque son moi machistas algúns, outros non. E me parece moi mal que se estén a pegar e insultar porque todos somos iguais e temos os mesmos deberes. Que non teñen que pegar ás mulleres, porque a xente é un pouco machista e todos somos persoas e sempre somos iguais, non temos ningún defecto. Bueno, algo pequeniño. Sí, pero ninguén somos perfectos.
A elaboración destas siluetas foi só unha das actividades que a Concellería de Benestar Social organizou en 20 colexios da cidade, en as que en total participaron 5.300 nenos. Pros maiores, charlas sobre roles e estereotipos, e pros máis pequenos, contos que ilustran o drama da violencia de xénero. Unha axenda de actividades que o Goberno local deseñou grazas a unha subvención outorgada pola Deputación da Coruña para desenvolver o programa En Positivo, por unha relación sen violencia. Os actos continuarán o domingo, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, cunha andaina solidaria na que poden participar os cidadáns que o desexen. O domingo teremos unha andaina solidaria, faremos un tramo do Camiño de Santiago, dende La Bacolla, serán 10 km dende La Bacolla, as persoas que queiran facer un pouquiño menos, pois poderán facer 4,5 km dende o Monte do Gozo. Empezará ás 10 da mañán, hasta as 12:30 aquí na Praza do Obradoiro, onde remataremos pois con outro minuto de silencio, porque é o propio día, o 25 de novembro. Dende o Goberno compostelán tamén convidan os cidadáns a chegarse o vindeiro martes á Avenida Xoán 23 para participar na formación dun gran lazo violeta composto por máis de 1000 flores artesanais. E tamén o martes 27, pois o equipo de Urbana Norte fará na Avenida de Xoán 23 un enorme lazo violeta con flores artesanais para que todas as persoas que desexen participar pois se acheguen a Talí dentro das 11 da mañán a poñer, bueno, pois a súa flor para conseguir entre todos facer ese enorme lazo violeta para sensibilizar e chegar a todo o mundo para que todas as persoas sean conscientes do dano que se fai con esta violencia machista. A estas actividades súmase a exposición fotográfica Así é como vivo, que reflicte en 10 paneis fotográficos o estado no que quedan os fogares nos que se dan situacións de violencia de xénero. A mostra poderase ver no Centro Sociocultural de Cornes a partir do vindeiro luns e ata o 14 de decembro. Pois o PSOE deu a coñecer hoxe unha moción relacionada ca violencia de xénero que vai levar o pleno da próxima semana. Os socialistas queren que o Concello inste a Xunta e o Goberno Estatal a non aplicar máis recortes nas partidas destinadas ás vítimas. De paso, o PSOE quixo lembrar as 41 mulleres que faleceron este ano a mans das parellas ou das súas exparellas. Coincidindo cas celebracións do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, o PSOE presentou a moción que levará ao pleno da semana que ven na que critica os recortes que o Goberno do Estado e a Xunta están aplicando nos programas de prevención e protección das vítimas da violencia machista. A Edilmar Martín lembra que o Executivo de Rajoy reduciu estas partidas en 8 millóns de euros o ano pasado e ten previsto baixar un millón máis de cara ao 2013. En canto o Goberno galego, a Concelleira Socialista denuncia que os cartos destinados á igualdade caeron case nun 80%. En Galicia, los recortes que han tenido en los presupuestos de la Junta destinados a igualdad se han reducido en un 79,5%. Y estos presupuestos que estaban destinados a acciones para la igualdad y la protección y la promoción de la mujer. Como sabéis, bueno, pues esto ya se hizo desde el principio, se han suprimido servicios como el Servicio Gallego de Igualdad y también estamos asistiendo a lo que es un debilitamiento y supongo que posterior muerte por inanición de lo que serían los centros de información a la mujer. Na moción, os socialistas propoñen pedirlle a Xunta e o Goberno Central que non reduzan os programas de prevención e protección nin os servizos dirixidos a combater a violencia de xénero. Neste sentido, o PSOE advirte que as denuncias de mulleres maltratadas baixaron, segundo o Observatorio do Consello Xeral do Poder Xudicial, porque as vítimas dispoñen cada vez de menos recursos para refaceren as súas vidas. Hostelería Compostela está a realizar dous cursos de servizos de bar e cafetería dirixidos por unha banda a rapaces de 18 a 25 anos e por outro a desempregados. Este taller está organizado no marco do Pacto Local polo Emprego asinado polo Concello con distintas entidades sociais e empresariais da cidade. Serán 30 as persoas beneficiadas. 15 rapaces de entre 18 e 25 anos xa comezaron na sede de Hostelería Compostela un curso de iniciación de servizos de bar e cafetería, co que aprenderán o esencial para seren camareiros. Consiste en que van a hacer unos módulos, 7 módulos concretamente, e, bueno, uno, pues, lo que es la atención al cliente, muy importante, lo que es la llegada de los peregrinos a Santiago, que sean bien atendidos, que sean bien recibidos, y desde luego después la utilización de la maquinaria en hostelería, porque es muy compleja, una cafetera, una batidora, todos esos módulos. Después también el que sepan la calidad de los productos que tenemos en Galicia, sobre todo que hagan diferencia de las denominaciones de origen.
Este curso de 50 horas continuará o mes que ven, desta vez destinado a desempregados. O objetivo é ir abrindo portas e especializando os traballadores dun sector que en Santiago é un dos poucos que aínda crea emprego. Apréndese o indispensable para moverse detrás dunha barra. Aquí non salen especialistas ni licenciados. Este é un camiño que hai que recorrer pouco a pouco. O pato de empleo témolo para este ano e para o 2013, xa, digamos, falado, e vais incrementar a maior concurso xa de cociña, pero meterse na cociña xa requiere non 50 horas, senón 500 horas. Trátase dunha iniciativa enmarcada no Pacto Local do Emprego, acordo asinado entre o Concello e as distintas entidades sociais e empresariais da cidade, que conta cun orzamento superior aos 700.000 euros. Neste eido, o Concello está a traballar con Hostelería Compostela na creación dunha bolsa de emprego específica para o sector, ferramenta que iría integrada na Axencia Local de Colocación. Por certo, co presidente da rama de hospedaxe de Hostelería Compostela aproveitou esta rolda de prensa para rescatar unha bella demanda do sector a creación dun centro de formación e promoción gastronómica na nave 5 da Praza de Abastos agora mesmo en obras. A concelleira de Mercado, Reyes Leis, desbotara esa idea e xa tempo por considerala inviable dendo punto de vista económico, pero Tero sostén todo o contrario. Non pedimos que sea gratis a Praza de Abastos, non se necesita. É un negocio al uso, máis, no cual se pode sacar recursos da súa propia explotación, mediante publicidade tamén, non sei, mediante publicidade polo canal que o tiña, hai outro recurso, outra maneira de captar recursos que non é únicamente vivir de subvencións. Non, non vivimos de subvencións, vivimos do noso traballo, fundamentalmente, non. O que pasa é que, bueno, o falar non ten cancelas. E hoxe tamén coñecíamos máis detalles do Club de Debate, un programa organizado polos Servizos de Normalización Lingüística de varios concellos galegos, entre el ESO de Santiago. Trátase dun torneo entre equipos de alumnos da ESO e de bacharelato, que primeiro terá unha fase comarcal e despois unha final autonómica. No caso da nosa comarca participan Compostela, Teo, Rois e Ames. Impulsar o uso oral da lingua galega é o obxectivo do Club de Debate, un programa impulsado polos Servizos de Normalización Lingüística de 10 concellos galegos, entre eles o de Santiago. Hoxe presentouse a fase comarcal do certame, no que poden participar rapaces de terceiro e cuarto da ESO e de primeiro de bacharelato, repartidos en equipos de ata 10 persoas. O 18 de decembro, en Teo, celebrarase un curso de preparación para os grupos que se inscriban no concurso e que se enfrontarán no torneo comarcal en Bertamiráns. En Compostela terá lugar a final galega, xa no 4 de maio. Para os gañadores, haberá interesantes agasallos. Os dous equipos con mellor puntuación en esta fase terían un premio en material cultural de 500 euros para o primeiro equipo gañador e de 300 para o segundo equipo. E a final desenvolverase en Santiago de Compostela. Como xa se anunciou e acollerá pois, a cada seu equipo das comarcas participantes. O gañador absoluto obterá un premio dunha estadía para un máximo de 25 persoas nun espazo de interese cultural e natural. Na final do certame, o tema a debater será o galego é unha oportunidade. O das fases comarcais aínda non está pechado, aínda que se barallan temáticas relacionadas coa lingua, o emprego e as novas tecnoloxías. O prazo de inscripción no Club de Debate remata o 30 de novembro. Os responsables de normalización dos concellos de Santiago, Rois, Teo e Ames quixeron facer un chamamento á participación dos centros escolares, en especial dos concellos que non están inscritos no programa, como Vedra e Padrón. Pois na presentación dunha actividade sobre normalización lingüística era inevitable falar da decisión do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de anular dous dos puntos básicos do decreto do plurilingüismo no ensino, que fai referencia á consulta aos pais sobre o idioma no que deben ser educados os seus fillos e o que permite que os nenos utilicen o castelán nas materias impartidas en galego. Pois ben, sobre o asunto, pronunciáronse de forma moi distinta as concelleiras de normalización de Santiago e de Teo, a primeira do Partido Popular e a segunda nacionalista. En primeiro lugar, creo que debe ser pois de cautela, alo menos, porque só hai tres sentenzas, aínda quedan cinco por sair. E, bueno, eso de que eliminou o plurilingüismo, o fallo pronunciase acerca de dous apartados, de dous dos artigos do decreto, é dicir, dun 5% de todo o contido do decreto. O sea que, bueno, creo que hai que esperar para poder pronunciarse, alo menos, fondamente ao respecto. Deuselle razón non só a todas aquelas persoas que opinaban que
era un erro esa consideración, senón a todas as persoas que se movilizaron por considerar que efectivamente que aí se estaba de algún xeito, a Administración estaba abdicando do seu deber, que está imposto por outras leis, de difundir e fomentar o uso da lingua galega. Entón, efectivamente non hai máis que felicitarse, primeiro por comprobar non se estaba en contra do decreto de plurilingüismo por un posicionamento político, senón por un posicionamento legal. E un ano máis, xa van 18, a Asociación do Traxe Galego convoca o Premio de Investigación Antonio Fraguas. O prazo de presentación dos traballos remata o 30 de novembro. No concurso vanse repartir 1.800 euros en premios. O xurado estará formado por Xosé Manuel González Reboredo, do Consello da Cultura Galega, Ana Blanco, da Fundación Rosalía e Xesús Ferro, do Centro Ramón Piñeiro. Como é tradición, o certame conta con dúas modalidades. Unha sobre traballos analíticos, que busca proxectos que afonden nas crenzas e valores relacionados co traxe ou en pesquisas de tradición oral e iconografía nas que se faga referencia a nosa vestimenta tradicional. A segunda categoría é a de traballos descritivos. O obxectivo é recuperar traxes especificando os materiais, as pezas e a época a que se refiren. E regresamos ao Pazo de Raxoi. Alí, a actriz e cantante Nauia Ninri recolleu esta mesma tarde o seu premio Cine Europa. A actriz recolleu o seu premio no acto celebrado no Salón Vermello do Pazo de Raxoi, o que asistiron o alcalde Ángel Currás e o director de Cine Europa, José Luis Losa. Tamén foron varios os concelleiros da Corporación Municipal os que non quixeron perder esa entrega. Nauia Ninri recolleu o premio Cine Europa na véspera do concerto que ofrecerá mañá no Teatro Principal. Alí vai presentar o seu noveno disco, que leva por título Donde rugen los volcanes, en o que combinou pop ca música electrónica. Con este premio, Cine Europa quere recoñecer a traxectoria dun artista que comezou no cine na Euskadi dos anos 90 e que a levou a traballar as ordes de directores como Julio Medén, Pedro Almodóvar ou Iciar Bollaín. Ninri foi nomeada 4 veces aos premios Goya, 2 na súa faceta de actriz e outras 2 pola súa música. Pois achegamos xa algunhas propostas pro seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Coñecemos tamén que nos depara o tempo pros vindeiros días. Contánnolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia estará mañá baixo influencia dunha borrasca que nos deixará ceos cubertos con chuvias intermitentes máis frecuentes no oeste e no sur da comunidade. Os ventos serán fortes do sur nas primeiras horas do día e moderados do norte no resto. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ceos estarán anubrados no domingo con chuvias no sueste. Os ventos serán frouxos do norte e as temperaturas baixarán, sobre todo nas mínimas. Pro luns agárdanse ceos con intervalos anubrados e chuvascos que empezarán polo terzo norte que se estenderán a toda Galicia pola tarde. As temperaturas baixarán e os ventos serán moderados do norte. Mañá en Santiago teremos ceos moi anubrados, con chuvias moderadas que irán remitindo ao longo da tarde. O vento será forte do sur pola mañá e moderado do norte o resto da xornada. As temperaturas non cambiarán.
No domingo agárdanse ceos con intervalos anubrados e temperaturas en lixeiro descenso. O vento soprado norte, moderado pola mañá e frouxo pola tarde. Os ceos estarán anubrados no luns con chubascos intermitentes durante a xornada. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento soprará frouxo do noroeste durante toda a xornada. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas. Poden seguir vostedes informados, xo saben, a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Nos regresamos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.